Olivia a Sheriff. Quero divertirme moito hoxe. Ola, que imos facer hoxe? Bos días, clase. Teño unha pregunta para vos. A ver, quen me di que tipo de... Unha ra. Ben, Francín, pero que tipo de... Verde. Sí, é sí. Pero vosotros sabedes que especie de ra é esta? Sí, Julian? Litobates catesbeianos, máis coñecida como ratouro. Moi ben, Julian. Moi ben, Julian. A rastouro poden medrar ata uns 20 centímetros de longo Iso é certo. e pesar case 1 quilo e vivir 30 anos. 30 anos. A cabeza explotoume ao escoitalo. E o mellor de todo, elas poden saltar case 2 metros. Colle, Harold! Ben feito, Olivia. Oh, non. Vou coller, señora Hugenmuller. Non. Grazas, Olivia. Vou demostrarlle a ese bicho quen manda aquí. Deixo un de vos ao cargo. A ver a quen lle vai tocar hoxe. Parece que a Olivia. Queda ela ao cargo mentres estou fora. Francine, axúdalle a Olivia se te necesita. ¡Oh! Isto pareceme intolerable. Ai, querida, está no comedor. Parece que hai xerif novo na vila. Francine! Vai ser mellor que dê la volta co teu cabalo e lisques da vila. Se non baixas da mesa, vas á profesora. Vale, de todos os xeitos está demasiado alta para min. Francine, a señora Hugenmuller deixoume a min ao cargo e estou a pensar en facer uns cambios por aquí. Deixou-te ao cargo para teres todo en orde, non para faceres cambios. Volve aquí! Quieta! Desde agora, cada día a esta hora, imos ter clases de matemáticas. Non en Olivila. Olivila? Sí, e a primeira cousa que imos facer é limpar esta vila. Pero supónse que temos que dar matemáticas. Podemos deixalo para mañá. Vale, que empeza a limpeza. Bo traballo, Harold. O salón do mosto ten boa pinta, Daisy. Probade cunha pouca desa pintura no cárcere, rapaces. Teño que pedirche que pares con isto agora. Francine, esta vila non é grande abondo para as dúas. Estou de acordo. ¡Qué guay esta pintura! ¡Qué ben estamos pasando! Mira este desastre. Parecerá a ti. Estamos a pasalo ben.
ben. Ademais, a señora Hohenmuller puxo a min ao cargo. Dixo que axudase se o necesitabas. E ti necesítalo. O meu vestido! Estamos pintando a vila de vermello. Como dixo Olivia. Olivia, imos ter problemas. Arre, arre! Vale, Francine, se significa moito para ti, podes estar ao cargo. Eu agora xa non quero. Todo é un desastre. Non todo, Francine. Vamos, ti podes ser xerif. Ven aquí. Gracias. Quieta. Que ben. Olivia, mira. ¡Avalancha! É mellor facer algo antes de que arruinen toda a vila. Julian, lánzame a corda. ¡Olivia! ¡Detrás de ti! Non quero problemas, Ratouro. Lisca daqui. Se a Ratouro lle gustan tanto as moscas, seguro que lle gustan máis as grandes. Óscar, pintura! Otto, a brocha! Ei, Ratouro! Mira esta mosca! ¡Ao cárcere, Ratouro! ¡Que alguén faga algo! ¡Uy, que noxo! ¡Sacadea de aquí! ¡Cuidado, Francine! ¡Vou-na atrapar! Xa sei. Grazas, Ratouro. Grazas a ti, Olivia. Grazas, grazas, grazas. Francine, só é unha rá. Unha rá noxenta e moi repugnante. A estrela, xerif. Grazas. Nenos, teño malas novas. Creo que a Ra escapou. Oh, está aquí. Atopou na Olivia. Teño moita man coa rás. Foi como acoller o meu gato Edwin. Moi ben feito, Olivia. Pero mira como está a clase. Pensaba que te deixara ao cargo cando marchei. Así foi, pero pasaron un monte de cousas. Tivemos que restaurar a vila. Despois houve unha avalancha de rás gigantes que case o esnaquizan todo. Pero tería sido peor se Francine non axudase. En serio, Francine? Vale, vas ter que contarme como foi iso. En realidade non foi tan difícil. Por outra banda, Francine, como facemos para limpar esta clase? Que facemos primeiro, xerif? E así foi como salvei a vila dunha avalancha de rás gigantes. Vaites, parece que tiveches un día ben ocupado na escola. É vos saber que te podo deixar ao cargo. Mamá, ti estás ao cargo de min? Ás veces penso se non será ao revés. Quérote de todas as formas. Eu tamén te quero de todas as formas. Boas noites, Olivia. Boas noites.